Con máis de 40 detencións e 45 rexistros en diferentes puntos de España, a Operación Mito avanza no desartellamento da presunta rede de narcotráfico encabezada por José Ramón Prado Bugallo, máis coñecido como Sito Miñanco. Segundo o auto da xuíza da Audiencia Nacional, Carmen Lamela, o capo Camades encabezaba unha organización que contaba con informadores no seo da Facenda e das forzas e corpos de seguridade do Estado. Deste xeito, o grupo coñecía os movementos do helicóptero de aduanas na zona de Arousa. A ría era unha vez máis o punto de entrega da droga chegada en embarcacións máis pequenas dende os barcos nodriza. Ademais, investirán 700.000 euros nun sistema para encriptar as comunicacións dende as planadoras empregadas para o transporte da droga, que segundo as pesquisas preparábanse no estaleiro Cambados de Ofacho. A investigación permite conectar este grupo criminal con ata 3 alixos intervidos en diferentes países con máis de 4 toneladas de cocaína e 63 kilos de marihuana. Os primeiros localizáranse no barco Zoran preto das Illas Azores, en un contenedor en Holanda. O terceiro, pola súa banda, foi atopado en San Fernando de Henares, en Madrid. A rede tamén tería previsto o lavado dos cartos. Faríao a través de facturacións de concesionarios de Alxeciras e Marbella, de créditos simulados a familiares ou de compras de vivendas.